tal? Saúdos, como están? Damos yes a, a benvida a primeira sesión desta nova edición neste 2021 das xornadas Inmogalia organizadas por la Voz da, de Galicia. Imos eh, a partir de, desta, de desta xornada reunir a través de diferentes sesións a profesiones do sector inmobiliario, imos analizar ademais tamén polo miudo, asuntos vencellados a, a este sector, o da construcción, o da obra pública, e tamén No caso que nos ocupa nesta mañá desde aquí, desde o Museo da Fundación Santiago Rey Fernández da Torre, imos falar de modelos urbanísticos nas principais urbes galegas. Imos coñecer da man dos alcaldes e das alcaldesas desas cidades cales son eses modelos, eh, por que políticas eh, sostibles tamén apostan e cales son as súas axendas urbanas. Van ser eles os que nos eh, conten, sobre todo, en que aspectos, en que dirección están a traballar neste, neste ámbito, nas súas eh, cidades. Xosé Sánchez Bugallo, alcalde de Santiago, que tal? Moi bo día. Moi bo día. Ine Rey, alcaldesa da Coruña, ben vida, grazas, bo día. Bo día, moitas grazas. Miguel Anxo Fernández Lórez, alcalde de Pontevedra, bo día. Bo día. Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, bo día e ben vida. Moitas grazas, bo día. E ben vida, tamén o alcalde de, de Vila García, Alberto Varela, grazas por acompañarnos e día días. Moitas grazas a vos. Imos coñecer, polo miúdo, como dicimos, por que modelos se, se ven apostando en cada, cada unha desas de eh, cidades cale a xenda eh, na que están a traballar. No caso da capital, no caso de Santiago de Compostela, alcalde, que objetivos se teñen marcados? Bueno, nos estamos embarcando os nosos objetivos, no que se denomina a xenda urbana 2030 e tamén en un programa recientemente aprobado polo patronato da cidade que é o programa 21 eh, 32. Básicamente eh, non nós so que aspiramos é unha cidade onde a xente poida vivir e traballar, onde poida atopar un futuro a xeidade axeitado as súas necesidades, o seu nivel de formación e as súas aspiracións, a xestión da mobilidade como un problema realmente complexo, e a rehabilitación e a regeneración urbana como un reto fundamental, a política de vivenda tamén, e tamén completar eh, o noso esquema de organización da cidade, de integración da cidade histórica coa cidade moderna, de integración coa rede de parques eh, da cidade, eh, que, bueno, nos presumimos de ter moitos e de un tamaño eh, moi importante. E ora temos que integrar e compactar todo eso, a edificación, os parques, interrelacionar todo a través de sendas peoniles, etcétera, etcétera. Imos collecer máis, eh? nos próximos minutos desa estrategia que siguen en Santiago de, de Compostela, o capítulo da humanización alcaldesa da Coruña importantísimo que están a facer na, na Bueno, a Coruña foi unha das primeiras cidades en asinar a xenda urbana, ese protocolo da xenda urbana con Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana en decembro de 2020, o que daba continuidade a un traballo que se ven facendo dende a chegada ao goberno municipal de transformación do modelo de, de cidade, de antepoñer os intereses dos cidadáns e poñer o cidadán no centro das políticas que se fan non son a mobilidade, senón no deseño e configuración da urbe, eh, primando a sostenibilidade, a humanización, buscando entornos máis amables, máis seguros, máis cohesionados socialmente e todo dende unha visión integral da cidade que se acomode os novos plantexamentos que se fan no eido do deseño urbano, que se acomode os objetivos da Xenda 2030 en iso eh, no que estamos a traballar dende todas as concellerías, nomeadamente a de urbanismo e mobilidade, pero tamén eh, en colaboración co resto de, de áreas do goberno municipal, porque se trata dun traballo conxunto, se trata dunha transformación no modelo de cidade, na forma de relacionarnos con ela, de como se relacionan os habitantes co seu entorno, primando a estes por riba do que se concebía como cidades basadas nas infraestructuras, agora lle damos a volta, pensamos en cidades baseadas no pensamento dos cidadáns, do que máis acomoda as súas necesidades e a partir de aí se desenvolven as infraestructuras. Niso é no que levamos traballando, como digo, un camiño que non ten volta atrás e o que a nivel europeo se está a facer en no resto de cidades. Bueno, hai moitos anos, non? Que a cidade de Doleres, que a cidade de Pontevedra comezou tamén a deseñar e apostar por un modelo urbanístico concreto, alcalde. Como nos podería resumir as claves eh de ese, de ese paradigma Pontevedres. Bueno, pois pues, eh empezamos no 99, tomamos unha decisión de de intentar e creo que o estamos conseguindo, construir unha cidade pensada para as persoas, non? Esa é a idea eh e iso foi así porque en aquel momento Pontevedra era unha cidade enferma, era unha cidade que tiña un índice eh medio de de circulación de coches que entraban e salían, sobre todo no, no centro histórico en Sánchez 1800, un kilómetro cuadrado, tiñamos unha intensidade media diaria que triplicaba a, de, a do centro de Madrid e que triplicaba a do centro de Londres. No? Era unha algo imposible. Entón decidimos, dado que non sostemos que o tráfico non se pode resolver con medidas do propio tráfico, de, eh, decidimos de, dedicar gran parte do espacio público eh, as persoas, non? e fixemos ese cambio de 30-70, 70-30, antes era o 70 e pico para os coches e o 30 para as persoas, e puxemos o 70 para as persoas e o 30 para os coches. Eso o que fai é generar unha maior calidad de vida, unha maior calidade urbana, porque nos últimos anos, nas últimas décadas, se fala máis de, debería ou débese falar máis de ecoloxía urbana que de ecoloxía urbana eu digo del pajarito, non? porque está moi ben, hai que mellorar todos os espacios naturais, pero decía Yanguel, un señor que, por certo, vai a vir a Pontevedra, invitado pola Diputación estes días, que se conoce máis, conocemos máis do hábitat do oso panda que do, que do home que vive nunha cidade ou das mulleres. Non? Por lo tanto, dedicamos un esforzo á calidad de vida, á calidad urbana, e eu creo que iso, ao final, xenera que a cidade sea máis vivible, máis atractiva, que atrae a talento, e eh, por esa vía estamos apostando, por unha cidade eh, creativa, unha cidade na que se poida vivir e traballar con alta calidad urbana, e ese traballo estamos, porque eh, eh, as cidades se construyen durante décadas, anos e séculos, quero decir que, e aí queremos aportar o noso grau de área para facer que os pontevedreses e as pontevedreses sean máis felices, esa é a idea principal. Eh, eh, que aportación están a facer neste momento a alcaldesa do de Lugo desde o seu goberno para transformar tamén ese Lugo do futuro? Que accións ademais xa teñen implementado? Bueno, non estamos a traballar na transformación das cidades para preparar as cidades eh, do, do futuro. Estamos a traballar en distintos eidos, por unha banda eh, transformando a cidade en sí, para que sexan a extensión dos nosos fogares, a xente cada vez é máis exixente, quere aproveitar máis dos espazos públicos e, polo tanto, queremos que eses espazos públicos sexan a extensión dos nosos fogares onde nos sintamos tan confortables como na casa. E, polo tanto, estamos a transformar, por unha banda, pues, os espacios existentes, desde prazas, herbiales, espazos públicos, zonas verdes, infraestructuras, edificios municipales, todo elo para camiñar pues, a esa cidade amable, integradora e eh, que buscamos en a que estamos a, a, traballar e por outra banda tamén a creación de espazos novos porque queremos seguir crecendo, non só queremos transformar o existente sino que temos que ter capacidade de crecemento por lo tanto queremos transformar tamén os novos espacios e para iso estamos eh, pues, traballando na creación do primeiro barrio multicolóxico de, de España que nace pois pues, eh, de cero e por lo tanto pues, queremos que ese barrio multicolóxico se convirta en eses barrios de 15 minutos de proximidade donde teñamos preto todos os servicios desde o traballo, desde a frutería, desde a farmacia, desde as zonas de ocio, desde as zonas de lecer, eh, os hortos urbanos nos que tamén estamos a, a traballar e, polo tanto, pois pues, traballar en ese seidos. Eh, eso en canto a transformación da cidade, pero, por outro lado, tamén estamos traballando e facendo moitísimo fin que apenas transformación da economía. Entendemos que temos que ir a un novo cambio de modelo productivo, que temos que ir a un cambio eh, vinculado a sostenibilidade, que a economía tamén ten que vir da Mau da Sostenibilidade e, polo tanto, pois, estamos a traballar con proxectos tan como a utilización da madeira para a construcción de, de edificios, de edificios municipales, en este caso, que xa temos pois, unha experiencia piloto de edificio Impulsa Verde, que denominamos con madeira 100% lucense, e, polo tanto, así tamén, eh, cambiando pois, a concepción da cidade, da, dos barrios, de como queremos diseñalo, tamén estamos fomentando o crecemento económico nun campo onde temos moitísimo marxen, onde temos moitísima extensión, onde a súa vez tamén estamos combatindo pois, pues, a demografía eh, tan eh, negativa que temos, asentando a poboación no, no rural e dinamizando, pois, pues, xa digo, pois, pues, eh, produtos autóctonos, materia prima para dinamizar a economía que complementamos tamén con un fondo de capital eh, risco, Financiado 100% con fondos municipales, 12 millones de euros para captar inversiones. e para darlle a oportunidade de que os nosos xóvenes, daquela persoa que se quedou sin traballo, daquela persoa que ten que buscar unha segunda oportunidade, poida facelo a través da captación de empresas e a creación de emprego, porque é a única forma de reter as persoas, de reter o talento, de ter capacidade de crecemento. Entón, estamos a traballar en estes ámbitos, da transformación das cidades, pero tamén da transformación da economía. Bueno, de ambos os dous ámbitos, eh? falaremos tamén nos, nos próximos minutos. Unha cidade tamén, eh, alcalde de, de Vila García, Alberto Varela de referencia en, Galicia, unha das principais cidades galegas, con outro tamaño, pero que ten, además ese carácter comarcal. Escoitábamos aí uns intres alcaldes a da Coruña falar dese aspecto importantísimo, non? no deseño das cidades como é a humanización. Neste campo vostedes tamén están a traballar, non? É un prazer escoitar os meus compañeiros defender un modelo similar ao que vai defender Vila García. Aquí a implicación para deixar un planeta mellor as futuras xeracións ten que partir de todo o mundo. Evidentemente, as cidades con maior poboación van a ter un peso fundamental en conseguilo eso, pero tamén as cidades como a miña, con unha población intermedia, unha cidade media, unha vila grande, tamén estamos totalmente implicados. Estamos tratando todas as cidades o eso que parece pois, pues, de revertir o modelo que estaba de moda fai moi pouquiño, fai pouco o importante, o moderno, pois pues, era que os vehículos puderan chegar ás cidades, incluso levando o peatón para atrás, e o que se trata ahora de, de reconquistar eses espacios públicos, estamos falando urbanismo tamén, fai pouco modelo de metade do século XX, pois era unha construcción desmesurada, desordenada, incluso me atrevería a decir, e agora estamos falando de unha construcción que se trata de ter en conta o medio ambiente, por exemplo, en Vila García fai moi pouco asinamos un, un convenio co Porto, na que, o que se trata, ainda que non todo mundo vai a defender ese modelo, é de reconquistar ou recuperar para os cidadáns parte da nosa fachada marítima pero tamén hai otra serie de medidas que son moi, moi importantes. Non solamente se trata, decías ao principio, de humanizar rúas é importante reconquistar eses espacios, pero eso non se pode defender se non se atopan ou non se adoptan, ou, mellor dito, outra serie de medidas complementarias, como poden ser pois, os aparcamentos disuasorios, como poden ser car os carris bici, que é certo que moitas veces xeneran polémica aos, aos alcaldes, pero unha labor pedagóxica que temos que, que facer, porque é o modelo que nos encamina o futuro, o que nos encamina a Europa e o que nos pide o propio medio ambiente e tamén, por suposto, medidas de fomento do transporte colectivo, e non solamente nas cidades, senón tamén co resto das cidades, porque, por exemplo, non sei se si, si o resto dos meus compañeros teñen esa interacción, pero nos alnés poderíamos estar falando dunha sola cidade, porque a interacción entre todos os concellos de salnés é continua, e, por exemplo, temos que mellorar o noso transporte colectivo dunha maneira moi importante. Agora, creo que o camiño está marcado, que a xenda urbana o marca, que a Europa o marca, e creo que as accións que de moita xente, dos que estamos agora, e de algúns que nos precederon, señalan un camiño moi claro, que é cidades sostibles, e cidades na que as persoas teñen unha presencia predominante sobre o vehículo. Bueno, menciona o alcalde de, de Vila García, alcalde de Santiago Sá, xenda urbana 2030, no caso da súa cidade, que estrategia teñen perfilada? Bueno, eh o máis importante con relación á xenda urbana, entendo eu, son dúas cuestións. Por un lado, definir un proxecto e un modelo de cidade que sea un modelo de futuro, pero o segundo elemento importante é que iso ten que ser asumido polo conxunto da sociedade e incluso das formacións políticas. Non é un proxecto que poida estar sometido a vaivenes e a cambios continuos, porque senón seria inviable. No caso de Santiago, durante moitos anos eh, seguimos unha determinada estrategia que un momento determinado se perdeu, eh, hoxe está recuperada, pero hai que definila e adaptala ao eh, novo modelo de cidades. Pois moi en onda con todo o que se fala. Cidades para os, os cidadáns, precisamente, con protagonismo, eh, a mobilidade urbana sostible é un elemento fundamental. Todas as nosas cidades recibimos montos de persoas que veñen a recibir servizos ou a traballar, necesitamos integrar todo iso priorizando os usos peoniles, o transporte público urbano, o transporte público metropolitano, medios de comunicación máis blandos como pode ser a bicicleta. Hai un reto que é fundamental. O que necesitamos é que as novas generacións, as millor formadas da nosa historia, non se teñan que marchar a buscar o seu futuro fora da cidade e fora de Galicia, Bueno, nos escollemos a biotecnoloxía e tamén a madeira, coincidimos con Lugo en eso como elemento eh, fundamental da referencia, que a cidade debemos buscar o noso perfil para asegurar que esas novas generacións poden eh, atoparse o seu espacio ali e, por suposto, regeneración urbana, rehabilitación e política de vivenda me parece que son elementos absolutamente esenciales cidades para para os cidadáns, non? Que espazos no caso da Coruña xa se recuperaron para eles, para os coruñeses, para as coruñesas, para os visitantes e cales ademais se van a recuperar no futuro. Si, sí, a mí o no que máis me gusta é que estamos todos a falar de cidadáns, ninguén fala de peóns e iso é positivo porque implica un cambio de mentalidade, cando falamos de peóns, os contrapoñemos o vehículo privado. Agora xa falamos todos na nosa propia linguaxe de cidadáns, de persoas, e iso xa é un cambio na mentalidade. Cambio de mentalidade que ademais favoreceu a pandemia, porque eh, vimos de, de unha época de crise sanitaria e económica que nos fixo replantexarnos moitísimas cousas, entre elas, como interactuamos coa cidade. Nos primeiros días daquela desescalada, onde podíamos comenzar a sair a rúa, de repente, todos precisábamos espazos libres, espazos abertos e tamén sensación de seguridade. Para iso, parecía que as cidades se nos quedaban pequenas, que as beiras rúas non eran suficientes. Nos daquela, implementamos medidas de choque que viñeron para quedarse. Máis de 60.000 metros cuadrados de espazo público se recuperaron naquel momento para os cidadáns e xa non hai volta atrás. Non se van a devolver o vehículo privado sino que viñeron para quedarse. Falo de medidas pioneiras como foi que no paseo marítimo, que o paseo marítimo máis largo de Europa se collera parte da calzada para poder camiñar eh, mantendo as distancias de seguridade, en condicións de seguridade para que houbera unha parte para aqueles que querían facer deporte, para que, aqueles que querían sair en bici, para os, as persoas que saían camiñar. Ese espazo fixo que eh, pensáramos a cidade de outro xeito e eh, abordamos tres tipos de intervencións. As peonalizacións, as semipionalizacións ou humanizacións e as melloras de accesibilidade. Neses tres eixos baseamos a nosa intervención urbanística nas infraestructuras da cidade e, en paralelo, apostamos por a movilidade sostible, unha movilidade branda, unha movilidade en contraposición a esa movilidade dura onde a primacía do vehículo tapaba todo o demais. Fomos unha das primeiras cidades de España en asumir a velocidade de 30 con carácter xeral para eh, toda a cidade antes de que a Dirección General de Tráfico puxera con carácter xeral. Nos aderimos á rede de cidades que camiñan, porque ademais eso vai acompañado dunha mellora na saúde dos nosos cidadans e ademais deseñamos unha ronda peonil que serán 3,5 kilómetros continuados de espazo para os cidadáns que mm, se contrapón a esas catro rondas eh, rodadas que tiñamos para os vehículos e que vai conectar, ademais, todos os barrios da cidade, o que fai que exista esa cohesión social da que falaba ao principio, ese aproveitamento do espazo urbano. Así que recuperación de espazos, humanización, eh, iso acompañado dunha mobilidade máis blanda, máis hostible, apostando polo transporte público, apostando pola reciclable, con 52 estacións de bici máis e 44 kilómetros de carril bici e de espazos seguros para os cidadanes. Hai un aspecto importante, alcalde de, de Pontevedra, neste, neste evento, non? nesta xornada Simogalia, imos falar en próximas sesións de obra pública de edificacións, En este senso, desde Pontevedra tamén tiberon moi claro que querían recuperar espazos públicos, edificios públicos no casco urbano para todos non? Os, os, eh, os veciños da, da cidade. Que se leva feito en eh, nese ámbito e, e, que vai supoñer ademais unha das últimas incorporacións vai ser o convento de Santa Clara moitos miles de metros cadrados eh, que se van a incorporar, non? A ver, eh, nós somos unha cidade compacta eh, cidade compacta significa que apostamos por no menor espacio posible, estamos a falar entre 3, 3 4 e 6 km cuadrados, está incluída a maior parte da cidade, por lo tanto, con edificación en altura, é a forma máis ecolóxica de vivir, Nos non apostamos por cidades dispersas, nin apostamos pola suburbanización, porque iso, ao final, xenera problemas. Unha cidade tamén de multiservicios, non estamos de acordo con segregar espacios para determinados usos que iso xenera problemas, queremos que o que xa se falaba no 1929 en Nova York de unidade de vecindade que era que tú, cando salgas da casa teñas a 500 metros, a un kilómetro, a 15 minutos ahora se fala en París deso no? eh, todo o que necesitas sin necesidade de coñer o coche para poder facer unha actividade diaria e, a, e neste marco tuvemo, claro, a cidade ten o tamaño que ten e ten os espacios verdes que ten no? entón a posibilidad de incorporar 13.000 metros cuadrados do convento de Santa Clara, bueno, eso foi absolutamente espectacular, además foi unha operación eh unha operación de en, en un curto espacio de tempo, no? E nos vai a permitir incorporar 13.000 metros, 5.000 están construídos, no? Que probablemente incorporemos ao museo, porque nós entendemos que ademais, a cultura é absolutamente fundamental para que unha cidade sexa unha unha cidade viva, no? E neste sentido o Museo de Pontevedra é un museo moi importante para min é o máis importante de, do Estado, pero para outros será menos, pero moi importante, e temos a posibilidad de ampliálo eh, e ao mesmo tempo incorporar zonas eh, verdes, non? que son máis ou menos sobre 8.000 metros de zona verde, no centro da cidade, que é unha maneira de esponxar a cidade e, polo tanto, mellorar a calidad de vida. Non? Nos estamos fazendo un esforzo en todas as reformas urbanas que fixemos, eh, renaturalizamos a cidade, nos sitios onde cabían árboles, puxamos árboles, estamos, hoxe hai un compañero que está en Madrid, premiado pola FEM, eh, eh, digo a FEM porque non é nada sospeitosa, de, por, por, por unha boa práctica que é eh, construir, construir, non, conveniamos con comunidades de montes dous parques forestales periurbanos, un de 400 hectáreas e outro de 80 hectáreas, con reforestación de árboles autóctonas, que nos permite un esparcimento, dos cidadáns tamén no rural de, de, de Pontevedra e ao mesmo tempo tamén que garantiza que Pontevedra teña unha calidad do aire boa, porque temos masas forestais de, de alta calidad arredor. Bueno, todo iso é, é, é un modelo eh, en fin, completo e redondo, non? e neste sentido eh, non seguiremos apostando por iso. por cidades compactas, con, todos, con a mobilidade sostible, nos apostamos polas bicis, non apostamos polos carriles bici, apostamos polas bicis integradas na velocidade na velocidade 30, na velocidade 10, que acabamos de aprobar agora, efectivamente, eh, darlle a benvida a Coruña, ademais, as cidades que camiñan, que son o, o presidente, eh, e eu creo que hai que traballar nesta línea, facer cidades para os seus habitantes, e con prioridades peonís, e con... E, ademais, meténdonos na cabeza que chegamos a tempo a todos os sitios, non? e que andar 10.000 pasos ou 15.000 pasos, que son 7-10 km ao día, iso activa o, o, o sistema cardiovascular, activa o sistema locomotor, eh, nos fai máis felices, nos relacionamos coa xente, eh, facemos unha cidade máis máis cohesionada e, polo tanto, estamos falando de loitar contra o cambio climático, estamos falando de favorecer a autonomía das personas, estamos falando tamén de mellorar a saúde da, da población. No? E nesa línea estamos traballando con toda a humildade do mundo. E unha das prioridades de Lugo, xa mencionaba o alcalde ese barrio multicolóxico, primeiro de España, ademais nas súas características alcaldesa, porque se construí desde o inicio, desde, desde a base. Contenos máis sobre as particularidades que vai traer esa, esa nova zona en Lugo. Bueno, pois pues a idea do do barrio multicolóxico é facer ese barrio de proximidade, ese barrio de 15 minutos, ese barrio sostible, tanto nas edificacións como nas eh, contornas, se trata de facer edificios utilizando a madeira como elemento estructural, porque a madeira non só deixa de emitir eh, emisións de CO2 e reduce tamén pois pues, o aforro eh, o sea, o reduce, pues, eh, bueno, favorece o aforro enerxético, por outro lado tamén absorbe, ¿no? Eh, toneladas de de CO2, por lo tanto, é un elemento sustible, pero se trata de facer edificacións, edificios, é dicir, pues, na liña da, da cidade, non grandes eh, torres tampouco, é dicir edificios eh medios, donde despois se teña tamén eh pues, incrementado, que no caso do barrio multicolóxico por cinco as zonas eh verdes eh se vai a multiplicar modificando o plan xeal de ordenación municipal. Por outro banda, tamén queremos que haxa pues, ata un 45 de vivendas eh, sociais, non queremos facer barrios eh, nin elitistas, nin barrios exclusivos, todo o contrario, queremos que sexan barrios integradores, porque hai que facer esa integración social, económica e territorial da, da cidade, onde despues eh, pues, as vivendas sexan autosuficientes, onde a augas pluviales se reutilicen tamén pues, para uso das eh, vivendas, onde teñamos unha zona de de ocio, de esparcemento, tamén con hortos urbanos para favorecer o autoabastecemento das eh, familias, a súa vez que sexan tamén parte ornamental e que sexan tamén parte de interactuación eh, interxeracional e social de distintos colectivos, ven de maiores, ven de centros educativos, centros con especialidades que puedan tamén pues, eh, facer ese, ese, traballos no, no barrio multicolóxico e tamén eh, se pretende facer pues, unha rede de calor urbana para buscar a sostenibilidade. non Queremos que aún en todos os elementos este proxecto está dentro do lugo máis biodinámico dun proxecto LIFE, dous había en esa promoción solo en España, un en Andalucía, outro en Oso, e recolle pois, pues moitas máis actuacións, como pode ser tamén o catálogo de solucións, que en este caso pois, pues, estamos utilizando en distintos puntos da cidade, onde falábamos antes dos espazos xa construídos, pero que queremos mellorar eses espazos independentemente de que teñan as súas limitacións e non se poidan aplicar todos os elementos ou a maioría dos elementos que podan estar incluídos en ese catálogo de solucións, pero sí que ao facer un barrio desde cero, nos permite que podamos utilizar a máxima posible de solucións para facer ese barrio ecolóxico, ese barrio sostible, ese barrio integrador, ese barrio eh, social, ese barrio de proximidade, donde volvamos a poñer nomes e apelidos aos veciños e veciñas, donde sepamos pois, pues, que a señora María ten a costume de baixar as 12 polo pan, e se si non baixa un día, pois, pues, bueno, non nos alarmamos, pero se si non baixa dos días, pois, pues, nos preguntamos que lle pasou a señora María que hoxe non veu polo pan. Entón, esa calidade de vida, esa confort ese confort dos espazos. Nas nosas casas nos preocupamos moito de ter unha casa cómoda, de sentirnos cómodos cando chegamos a eles, pois ese espazo común que temos todos os cidadáns, que é o territorio onde vivimos, que no caso pois, é o noso Concello, o Lugo, ese espazo común que queremos que seja un espazo confortable, un espazo habitable, un espazo onde nos encontremos cómodos, e un espazo que sea respetuoso co medio ambiente, que é un dos objetivos que temos eh, como xestores do público, a obriga xa, non? E en este caso, decir, nos empezamos xa fai anos, é dicir, se anos levamos con esta segunda gran transformación. O fixemos por convencemento, pero é certo como decía a alcaldesa de de Coruña que a pospandemia eh ou a pandemia nos fixo pois eh, acelerar todos estes procesos, darnos conta da necesidade de, de manter eh, o ecosistema de manter eh, pues, as cidades sostibles para que as xeracións do futuro teñan esas oportunidades. Entón, este eh, barrio multicolóxico, onde haberá tamén bosques urbanos, nos tamén temos xa reforestado 21 hectáreas de bosques urbanos porque está no corazón da cidade, entre dous polígonos industriales para minimizar e minorar o impacto de contaminación que teñen pues, certas industrias, polo tanto, si estamos regenerando tamén xa o propio ambiente, pois pues, se trata de facer tamén pues, este concepto concepto de bosques urbanos pues, dentro do, dos barrios, no? e que sexa pues, un concepto que nos denominamos de aldea urbana, que teñamos todos os beneficios, as confortabilidades das, das aldeas e que teñamos todas as prestacións e servicios de unha cidade sin perder ese concepto de, de barrio que creo que cada vez o cidadán o reclama máis e o xixe máis. ¿no? Eses espazos comunes, eses espazos abertos e, e o que se trata, pues, así de forma, poderíamos entrar moito máis polo miúdo en que vai a consistir pues, en eh, todas e cada unha destas actuacións que estamos implementando e que queremos implementar pues, no futuro barrio multicolóxico, pero se trata, en definitiva, pues, de facer ese, esas zonas de confort, esas extensións dos nosos fogares. Bueno, entre outras cousas estamos falar, falando de mobilidade, non? No, no, no transcurso deste, deste encontro, desta sesión, é eh, unha das patas, alcalde de Vila García, eh, fundamentais, non? Na estrategia, na folla de ruta que vostedes se teñen marcado desde, desde o seu municipio, sobre todo en este ámbito en que están a traballar. Ben, é que non, non se pode entender o primeiro que falábamos ao principio das humanizacións, se non van, vai acompañado unha serie de medidas, teñen que ser complementarias, se non o modelo non, dende logo non, non funciona. Como decían os meus compañeros tamén, pois por unha aposta moi clara de medios de transporte máis blandos que, que o vehículo de motor, pois servicio de alquiler de bicicletas, eses carris vicio, ciclovías, dependendo da, da zona, pero tamén eu que, por exemplo, son dunha cidade, como decía, ao final son o único un pouco máis diferente do resto dos meus compañeros con menor poboación, eso, Eh, pois marca unha diferencia que hai competencias que les teñen que facer si sí o si sí pola súa poboación por ter máis de 50.000 e dende novo o noso é voluntario a parte da diferencia evidentemente orzamentaria que todo o mundo pode supoñer, pero hai medidas nas que nos tiñamos claro que aínda que non for a nosa competencia directa que non temos obriga de ter un transporte urbano, por exemplo, pois tiña, non podíamos permanecer alleos aínda que sorprendentemente é eh, eh, fomos nós, o Concello de Vila García, que puxe unha liña directa ao Hospital do Salnés, porque non había unha, porque a Xunta de Galicia non había posto, Agora sí se sumou e puxo unha liña, pero fomos nós, primeiros, o Concello de Vila García, o que puxe esa liña, ou medidas de abaratamento do do billete de autobús, co vaibús, pois para tratar de fomentar ese uso do transporte colectivo que a xente aposte polo transporte colectivo, despois tamén campañas de concienciación, como sei que se fixeron outras cidades. Non digo que Vila García este inventando nada, isto está todo inventado, e as boas ideas eh, non teño ninguna dúbida en copiálas ou adaptálas dependendo da estructura da nosa cidade campañas de concienciación, falaba antes o alcalde de Pontevedra, Vila García tamén unha cidade bastante compacta, e moi, se recorre moi, moi fácil, se anda moi, moi fácil, se fixeron campañas de concienciación, co vai a pé, para que todo o mundo saiba que en moitas ocasións é máis fácil ou chegas antes recorrendo a pé que collendo o vehículo. Todos eu poderia poñer exemplos de amigos ou familiares que collen o vehículo para andar 200 metros, non é necesario nunha cidade como Vila García. Así que é que hai que implementar políticas que axuden ao fomento desas movilidades que non se vehículo, pero tamén é moi, moi importante a campañas de concienciación a toda a sociedade, porque isto non se consigue de un día para outro. Eu sei que os meus predecesores, cando empezaron coas humanizacións, a xente lle costou houbo recollidas de firmas, houbo polémica incluso entre os comerciantes, e seguro que algún dos meus compañeros aquí tamén viviron esas situacións. Ben, pois eso cada vez para non ser máis xixelo, porque a xente vai aceptando que o modelo no que temos que camiñar todos a sentían eu, eh, vía eh, como falaba desa contestación que só é a ver que a sentían algun dos alcaldes que hoxe nos nos acompañan. Eh, alcalde de Santiago, a rehabilitación tamén dos dos cascos, non? Urbanos, do centro histórico e fundamental no, no tocante a rehabilitación que están facendo. Bufo. bueno, nós no temos en Santiago catro áreas declaradas área de rehabilitación integral que por lo tanto están acollidas ao Plan Nacional de Vivenda e con elas íbamos a seguir traballando, básicamente con dous objetivos, hai un que se pode ver a simple vista, que é a recuperación de un patrimonio histórico, pero o fundamental é facer vivendas habitables para que as familias e as personas poidan vivir en elas e, polo tanto, esos cascos non queden valeirados de población. Esas áreas de rehabilitación, unha é a zona histórica, pero as outras tres son en barrios, polo tanto, tamén teñen un componente xa diferente e é puramente de cambiar de mellorar a calidad de vida dos seus habitantes. O noso objetivo é ampliar a rehabilitación e a recuperación urbana a toda a cidade. En todos os ámbitos temos necesidades en materia de mellor energética, sobre todo en materia de accesibilidade. Hai moitas vivendas dos anos 50 ou 60 que ao mellor non teñen ascensor e hoxe é unha necesidade, por tanto, eu creo que todas as cidades estamos habilitando programas para facilitar, incluso ocupando espacio público, que todos esos edificios se doten de ascensor. E o que queremos é poder estender as axudas de rehabilitación non só a Sari, sino a todos esos espacios. E logo temos un problema que é o millor específico de Santiago que fai referencia á recuperación de espacios urbanos en todas partes hai espacios urbanos a recuperar, nós temos ademais un problema eh, adicional de cosido da cidade, é de barrios que foron crecendo sin unha boa conectividade co centro da cidade, incluso, bueno, eh, os dous que vou a mencionar, Castiñeirinho e Conxo, en realidad, formaban parte dun concello diferente do de Santiago, que foi integrado en Santiago no seu día. Bueno, nós temos que articular esa conectividade, demos avances moi importantes, por exemplo, o último, coa posta marcha da estación intermodal e a integración peonil do barrio de Ponte Pedriña, ora nos quedan esos dous que os temos que integrar peonilmente. Santiago, Pontevedra, Lugo, Tegueis, eh, Coruña e Vigo son ciudades xa dun tamaño maior. Somos ciudades dun tamaño donde a conectividade de peonil eh, pode ser válida para eh, a maior parte dos desplazamentos no casco urbano e, polo tanto, temos que habilitarlo. Polo tanto, vivenda, recuperación de patrimonio, integración e compactación da cidade a todos os niveles. Eu creo que iso é un objetivo que todos nos compartimos. En esos objetivos que teñen, a alcaldesa da Coruña, na xenda urbana da súa cidade, que a Coruña veremos en canto sostible, en canto a ese compromiso medioambiental. O bueno, compromiso medioambiental, como dixía o principio, vai impregnando todas as accións do, do goberno, no eido da rehabilitación, ademais de colaborar, coplan, rexurbe. Eh, de la Junta de Galicia para a recuperación de edificios completamente degradados en no centro de la ciudad. E apostamos por ayudas directas a rehabilitación baseadas en criterios además de sostenibilidad e eficiencia energética. En este sentido, lo que se trata es eh, de recuperar esos edificios, esas viviendas. Cada vez damos más licencias para rehabilitación a vez que recuperamos los barrios. Eso eh. hay que se revalorice y e que la gente pues, se anime también a rehabilitar. Eh, a recuperar poboación en barrios que se estaban eh, xentrificando. Ademais eh, desa eficiencia enerxética non só vai encamiñada a rehabilitación de edificios privados, senón que a aplicamos en edificios públicos eh, comezamos un proceso nos centros cívicos municipais, temos 22 e ademais acabamos un financiamento do Fondo FEDER a través do IDAE eh, no que obtivemos 12,6 millóns de euros para a renovación total das luminarias da cidade buscando unha iluminación eh que nos permita un aforro enerxético de ata un 60% e facendo que esa sostibilidade vaia eh en fin, a todas as accións do goberno, dende a iluminación a recuperación dos espazos ou mesmo as axudas á rehabilitación de edificios públicos e privados. En o caso de Pontevedra, ao final todo isto traduce ese alcalde en apostar por un modelo desde cada un dos concellos, cada unha das administracións, pero despois que teña repercusións no? directa para, para os veciños, para as veciñas, no día a día. Cal diría vostede que, que son? A ver, como, como significativo, nos temos a, a, a realidade de que, por exemplo, a calidad do aire é eh, boa aos 365 días do ano, temos un sete ou días que temos un incremento excesivo de partículas, pero que nos achacamos que cando ven o vento do sur de Lourizán pola celulosa, mayoritariamente, eso non o podemos resolver no Concello. Eh. Logo hai outra serie de, de cuestións que son absolutamente fundamentales, ao meu entender, non? O sea, non levamos dez anos sin un morto por un accidente de tráfico dentro do casco urbano, non? E somos o primeiro premio de Europa, da, da, Comisión Europea de Seguridade Vial Urbana. Non? Temos que os nenos, que é unha preocupación que sempre foi, porque a autonomía das persoas máis débiles, especialmente nenos, personas de idade na cidade, sempre me preocupou por unha cidade eh, que, que non permitía ese, ese xogo nas prazas, ese xogo nas rúas, ou que os nenos vayan andando a colo. Nós temos os datos de 80% dos nenos entre 7 a 12 anos van andando a colo algúns deles acompañados e outros sós. E iso é porque se tomaron decisións de calmao de tráfico, de recuperación dos espacios urbanos, porque somos unha cidade compacta e porque somos unha cidade que desde o ano 2010 temos velocidade 30 en toda a cidade. E neste momento acabamos de aprobar velocidade 10 en todas as zonas de preferencia peonil. Bueno, iso mm, son datos, non? Estamos traballando moi, moi adiantadamente, entre comillas, respecto á recuperación dos biorresiduos, con tres modos de, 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 de elaboración de compostaxe, o compostaxe individual en zonas eh, do rural, que son onde viven 20.000 personas, eh, con compostaxe comunitario en barrios e con compostaxe de, de recollida por eh, o contenedor marrón, eh, que é unha prova piloto, pero que esperamos en dous, tres anos ter o 100% dos bioresiduos recollidos. No? E, e nos preocupa tamén a mobilidade, non só na cidade, que maioritariamente na cidade é unha mobilidade peonil, o 72-73% se move andando en bicicleta dos, dos desplazamentos. No? Pero nos a dispersión da población e buscar un método que permita que a xente que non ten posibilidades ou non ten vínculo privado, ou non ten, eh, que poida acercarse tamén á cidade. E estamos traballando tamén incluso con fondos europeos o transporte a demanda en todos os espacios rurais da cidade, non? que é unha forma de, con un precio razonable, permitir que a xente poida acceder á cidade con un transporte colectivo. Non? Bueno, son cuestións eh, que están, están aí e que, e que seguimos. Estamos moi preocupados polo tema da auga, pero temos moi avanzado tamén todo o sistema de, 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 en fin, de control de perdas. Estamos nuns datos que son absolutamente... Hombre, eu, a Xenda 2030 fala de de baixar, de chegar ao 20% no ano 2030. Non estamos no 3,5% no ano 2020 de pérdidas de agua de todo o sistema. Porque ao mesmo tempo que se facía a reforma urbana se cambiou absolutamente todos os servicios e hai un 70-80% das rúas que teñen separación de pluviales residuales, servicios básicos, etc. E tamén estamos con rehabilitación obviamente no centro histórico e tamén en algún barrio de Estribela concretamente, non? Nos, aí nese tema da vivenda apostamos por, por poñer moito solo no mercado. No? Neste momento pode haber en Pontevedra 8.000 vivendas que poderían ter licencia neste momento, de maneira que a demanda sexa sempre eh, inferior á oferta, no? e iso nos permite tamén manter un, un precio da vivenda absolutamente razonable. Durante moito tempo estaba Lugo, Badajoz, en Pontevedra e Ferrol, dentro dos, dos, das cidades que tiñan menos precio da vivienda por metro cuadrado. E iso é tamén porque apostamos por poñer moito solo no mercado na cidade compacta de alguma maneira. No? Bueno, eh, podría falar de outras cousas, pero que falen os demais. Seguro. Bueno, que fale agora a alcaldesa de Lugo, eh, que, que bueno, falábanos eh, de, de, ese proxecto de, de barrio eh, multicolóxico, Lugo vai ser coñecido seguramente no futuro, non por, eh, por esa nova zona, tamén por unha marca que están potenciando, Lugo, cidade de viva, neste caso a unha urbanístico, que o que xe nos ocupa, pero tamén o económico, que pasos eh, van dar e que pasos xa deron, claro. Bueno, creo que eh, hoxe nunha sociedade de, de, de inmediatez, de rapidez de noticias, de flashes, pues, eh, que se identifique unha cidade con unha marca, creo que bon e positivo. Non só so que queremos, eh, cando falamos de Lugo, cidade viva, é precisamente eso que eso nos asocie con, con vida, con sostenibilidade, con calidade, non que o que asociamos todos a, a vida, e creo que é un pouco pues, o objetivo. De feito, bueno, pues, temos empresas que xa se puxeron en contacto con, con nós porque queren pues, implicar, ubicarse en Lugo, son empresas vinculadas pois pues, con novas tecnologías ou empresas vinculadas con e sostenibilidad de redes de calor, de alternativas ás energías fósiles e, por tanto, pois, eso está funcionando xa. É un pouco, pois o que viñamos falando, non estamos a traballar pois eh, primeramente na parte de os espazos xa construídos, pois eh, co que se comentou aquí tampouco vou incidir moito máis, pois humanización de espazos, peatonalización de rúas eh, en ese en ese eido, pois, eh, sendas eh, peonís, eh, sendas ciclistas, pero tamén na mellora dos edificios municipales a través da financiación do, do IDAI con aislamientos dos edificios municipales para tamén ter ese aforro energético e dar esa calidad das instalacións con infraestructuras, porque as infraestructuras tamén hai que miralas desde o oído da sostenibilidade, de decir dicir, nos estamos ora co desdoblamento de Duquesa de Lugo, non só para que sexa unha vía de entrada a cidade, sino para que sexa unha vía distribuidora do tráfico de unha zona a outra, e evitar que o tráfico pase polas zonas eh, pues, máis urbanas, e eh, que máis pase polas zonas donde queremos mellorar, eh, por exemplo, ponemos o, o exemplo da Avenida da Coruña, que queremos que eso sexa pues, un corredor verde dunha única dirección, donde pues, predominen os espazos eh, da cidadanía e non os espazos eh, rodados, que ten que pues, haber unha convivencia en ese caso, pero que sexa mínima porque desviamos o tráfico polas zonas periféricas ou circunvantes da, da cidade. No? E, por lo tanto, pues, as infraestructuras tamén as hai que contemplar desde, desde ese eido. Pero tamén contemplamos actuacións de infraestructuras que non se visualizan, como pode ser o plan de erradicación do fibrocemento que temos implementado na na cidade, eh, quitando pues, eh, E tuberías de fibrocemento ponendo de fundición, porque, aparte de que son menos contaminantes, pois son máis duraderas, e, lo tanto, de traballar con objetivos a medio e largo plazo, que moitas veces nos quedamos cos eh, actuacións ou proxectos cortoplacistas, eu creo que que debemos de ser ambiciosos en ese ido e ter esa altura de medio e largo plazo, e, polo tanto, estamos a facer moito no ido, como decía, do que eh, xa temos no? eh, construído de mellorar esos espazos, hai moito campo, hai moito marxin, estamos a traballar e, como proxecto de futuro, en mellorar o que temos xa, pois pues, é a petonización 100% do casco histórico. Lugo ten o gran privilexo de ter delimitado o casco histórico por un patrimonio da humanidade, que é a muralla romana. E, polo tanto, queremos que ese entorno, esa contorna, se xa 100% peonil, 100% do cidadán. E, polo tanto, pois pues, en eses fondos de en esa primeira línea que, que saeu, pois pues, vamos a eh, proyectar pois pues, esa petonización do 100%, igual que vamos a seguir coa contorna periférica da, da muralla, Ya, pues, temos xa o entorno unha parte xa paternalizada outra misma en fase que a zona da Mosqueira e vamos a actuar na plaza da Constitución para unificar eso e facer espacios únicos espacios eh, agradables espacios para para o cidadán e polo tanto en neses fondos de futuro tamén aí temos plantexado e, seguimos pues co a, trayectoria dos fondos da perdón, dos proxectos dos novos espazos que xa comentamos e por tanto tampouco vou a volver a, a incidir e todo eso queremos que veña da mau da economía porque é fundamental ter capacidade de crecemento económico é fundamental implementar empresas é fundamental ir ao cambio de modelo productivo sobre todo nunha cidade como Lugo que está baseada moito no sector servicios queremos ir da mau da universidade vamos en moitos proxectos vamos implementando o I más D I as novas tecnologías e vai vir un líneas de axudas moi importantes para a transición ecolóxica e para a transición digital e que aí temos que apostar eh, ser tamén eh, pois ambiciosos en ese eido e que esas transformacións sexan reales e que esas transformacións xeren riqueza a través da economía a través de implementación de, de empresas e a través de creación de emprego porque sí que é certo que por moito que unha persoa desexe vivir na súa, na súa cidade, na súa vila sei, zona, na súa zona de confort, si non ten oportunidades económicas, desgraciadamente desgraciadamente ten que marchar e polo tanto para non ser fundamental e por iso traballamos na transformación da eh, cidade pero tamén na transformación económica para xerar esas oportunidades laborales E para que Vila García sexa máis eh, máis verde, máis sostible eh, para que, bueno, pois pues, teña de máis, eh, máis patrimonio histórico recuperado, que pasos están a dar? Ben, aquí humildemente, porque creo que todos estamos defendendo a, a labor, e vexo os meus compañeros, dende logo, e, facendo grandes cousas, cada un facendo cousas similares ou un pouco diferentes, estamos defendendo, como decía ao principio, un, un modelo moi, moi parecido. É moi importante, falabas de para preservación natural do noso, do noso Concello. É moi importante pois, por exemplo, o acordo que citábamos antes de recuperación da nosa fachada marítima, que non todo mundo ten por que defendelo, eu lembro nas anteriores, na anterior etapa ou nas eleccións municipais que había quen estaba falando da construcción dun hotel, un novo hotel sobre a nosa fachada marítima, nos defendíamos que non, que ten que recuperarse, que temos que ser os vilagarcians, os donos do noso patrimonio natural, e para iso é moi importante, pois non agravar, erros cometidos no, no pasado. De logo, temos moi claro tamén que en calquera actuación municipal sabemos que o ornato queda moi ben, eh, que é moi vistoso e que luce moi ben, pero temos unha parte moi importante do noso orzamento vai no, no saneamento, porque tamén é tan importante pois as humanizacións, as políticas de mobilidade con que non teñamos verquidos ao noso mar. Por eso moi importante tamén investir unha parte importante do noso orzamento nas tripas da nosa da nosa cidade tamén, falaban os meus compañeiros de medidas de eficiencia enerxética, que ademais non é, non é un gasto, unha inversión, porque a forro que se fai en cambiar as luces LED, dende logo, os arcas municipais os recuperan moi, moi rapidamente, ou tamén medidas de eficiencia enerxética nos edificios que se están eh, rehabilitando creo que é un cambio evidente de, de modelo na que, repito, estou hoxe moi moi satisfeito de escoitalos a todos porque creo que vamos na boa, na boa liña. Bueno, pues satisfeitos, nos, agradecidos os cinco por, por acompañarnos e por presentarnos aquí no marco de Inmogalia, os modelos urbanísticos polos que apostan desde as súas cidades. Alberto Varela, alcalde de Vila García, grazas. Gracias a vos. Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, grazas. Gracias a vos, un placer. Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde de Pontevedra, graciñas. Moitísimas grazas por invitarnos ou por invitarme. Inés rei alcaldesa da Coruña, grazas. Grazas a vos polo convite. E Sánchez Bugallo, alcalde de Santiago, graciñas tamén por por todo. E grazas. A todos vostedes, grazas tamén pola súa atención. E lembren, poden seguir o resto das sesións de Mogalia a través da páxina web de La Voz de Galicia, a través da súa páxina tamén de Facebook e a través da canle de de YouTube. Grazas pola súa atención.